Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite. Saúdos desde os estudios centrais de Canarias Baixas en Ribadumia. Iniciamos unha nova edición do programa Falemos e hoxe analizaremos dous concellos e un área sanitaria. O concello de Lousame, co portavoz do Partido Socialista, Juan José Prego, que recolleu esta responsabilidade e este cargo no mes de decembro do ano pasado por a cese ou a renuncia, mellor dito, da anterior candidata e portavoz socialista. Nos contará todos os motivos e cales son os seus proxectos para toda esta legislatura, o que nos queda de legislatura, 2 anos e pico. Estaremos tamén co portavoz do Partido Socialista no Concello de Ribadumia, con Javier Mougán. Moito de actualidade que ten este concello e vimos hoxe a analizalo co portavoz socialista, con Javier Mougán. E a primeira entrevista e o primeiro análisis, a primeira conversa, vai sobre a área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Con quen? Co seu xerente, co xerente da área sanitaria, con José Flores. Moi boa noite, benvido, como estamos? Boa noite, que tal? Gracias. Bueno, como podemos decir que está, desde o punto de vista de situación, de xestión, de saúde incluso, e de forza ou de xestión a área sanitaria, señor Flores? Bueno, como pode ser que fagamos ese análisis? Bueno, pois penso que sempre, dentro do punto de vista que me caracteriza un pouco da forma de ver tanto a miña vida particular como profesional, penso que temos que ser optimistas en canto á situación. Lóxicamente, despois imagino que falaremos de moitos máis temas, moito máis polo miúdo en canto a número, sobre todo, de profesionais que un pouco que temos sempre todos os que xestionamos a sanidade pública, sobre todo, tamén sanidade privada, pero a nivel España, a nivel galego, por suposto, a nivel desta área sanitaria. Pero con optimismo, me refiro, dende que me incorporei aquí, a verdade é que as cousas van mellorando, efectivamente, que era un dos obxectivos que tiñamos encomendados a miña chegada, e sí que temos mellorado dende ese ano, pouco a pouco, porque evidentemente sanidade é un tema maior, é un tema que hai que facelo de forma ordenada, hai un tema que é moi serio, estamos xestionando moitas vidas, moita saúde de moitas persoas, que é o noso obxectivo. Bueno, por iso digo que a forma de velo é optimista, pero evidentemente temos todavía moito que camiñar, non? O mellor ano, digamos, os mellores datos son do ano 19 e a pandemia cambia todo dende o punto de vista tanto de prestación de servicios como tamén de demanda de servicios? Sí, sin dúbida, nos, desde a pandemia, pero é unha forma de salir da sociedade, non, desa pandemia. Facemos relación moitas veces que non solamente en sanidade, está a orden do día, pois a situación na que nos deixou a pandemia, a sociedade, en este caso galega, como vivimos as situacións de estrés que antes eran vividas dunha maneira diferente a da hora, está clarísimo, está analizado, e lóxicamente a sanidade, e por suposto a sanidade pública, non pode estar a marxe desa situación. Lóxicamente a xente máis demandante, a xente ten tamén unha necesidade dunha maior inmediatez que tiña antes. E todo eso, bueno, evidentemente temos que xestionar os servizos públicos como podemos, cos recursos dos que dispoñemos, que ao final salen dos nosos impostos, efectivamente están aí para dar saída a toda esta demanda. É verdade que tiñamos unha situación que perdemos, de alguma maneira, que falar que perdemos, que deixamos de facer, ou se fixo moito menos durante os anos que duraron a pandemia, por motivos que xa se analizaron moitas veces, aínda que non deixamos atrás todas aquelas persoas que urxentemente ou con procesos de maior calado ou de maior inmediatez se seguiron facendo, pero é verdade que se pospuxeron moitos actos, tanto cirúrxicos, como de consultas, como de probas, a esa recuperación despois do final da pandemia. Todo eso, evidentemente, acarrea un lastre, porque non se pode negar de outra maneira, de unha recuperación de uns cantos anos, de moitos meses, de pouca actividade ou de unha disminución da actividade. Para que todos os que nos están vendo hoxe nesta noite poidan entender dunha forma máis clara, calquer situación de cada ano, de un ano normal, este ano 24 que acabamos de rematar prácticamente, nos sabemos e temos medido todos aqueles momentos nos que hai unha disminución da actividade, porque os profesionais evidentemente tamén teñen os seus dereitos de vacacións, teñen os seus dereitos tamén de días de libre disposición, etc., coincidindo con unha ponte que todos coñecemos, pois a xente colle os seus días de libre disposición e aí hai unha disminución da actividade, que queiramos ou non queiramos, non? E iso sí que é verdade que nas gráficas que nos estamos a medir, a seguir, de como vamos ao longo do ano
para rematar con esos números que nos poñen de obxectivos os nosos pacientes e que son os que nos queremos conseguir, sí que vemos esa influencia. Por lo tanto, cando non vai a pasar máis, cando estamos 2 anos que nos vemos sometidos a unha situación que non coñecíamos e que nos temos que dedicar a salvar as vidas de unha situación que parecía que iba a rematar ca humanidade e que ao final, bueno, aquí estamos, non? Bueno, vostede leva moitos anos, ven do 061 de urxencias médicas, xerente da área dende outubro do 22, non? Dende agosto do 22. Agosto, non outubro, sí. Agosto do 22. Sí. Bueno, como atopa nese momento, fai un par de aniños, como atopa, digamos, que a área sanitaria, ainda que aquí falamos de medicina e me gustaría que, lóxicamente, a parte da provincia que nos toca, que a área sanitaria de Santiago e o Barbanza, con Muros Noia, que tamén entra dentro da área sanitaria de Santiago, que nos sirva tamén como reflexión. Pero como está a área sanitaria de Pontevedra a nivel de dotacións? De PACs, de centros médicos, de persoal, como pode definir un pouquiño isto para que nos entendamos todos? Bueno, era unha situación que eu ben coñecía, porque tamén, como ben sabes, viña de ser o xerente do Servizo Galego de Saúde durante os anos de pandemia, polo cual algo me chegaba, non? Algo me chegaba, o digo un pouco con ese espírito de que é verdade que, bueno, é a miña área sanitaria, como digo, aquí me formei, aquí fixen os meus anos de residencia, aquí traballei moitos anos, de feito a miña plaza no 061 que facía referencia sigue estando aquí en Pontevedra. Entón, xa coñecía un pouco da situación. E o que me atopo chegar aquí, realmente, bueno, vou a ser sincero como é a miña forma sempre, realmente incluso excedía un pouco o que eu sabía de que estaba a acontecer aquí. É verdade que tiñamos un persoal moi enfadado, o sea, un persoal no que eu sempre conto a anécdota de que eu chego en agosto, lóxicamente hasta que fas o teu equipo que te axude a gobernar esta área, tardas un tempo, que son os prazos lóxicos da administración. Non é un bo mes para chegar, porque encima, como ben decías, tiñamos pois hasta dos 9 PACs, moitas veces 4 PACs sin cubrir con médico, é dicir, tiñamos a disposición de enfermeiros, pero non tiñamos os médicos nesos PACs porque había unha situación de enfado que levara a que, bueno, estábamos nesa situación, moitos médicos non querían traballar nesta área sanitaria. Despois tamén había unha IT, é dicir, un porcentaxe de baixas, de incapacidade temporal tamén moi elevado, imagino que por motivos de estrés, de Barney, que se está a falar tanto, de burnout, perdón, que se está a falar tanto nestes tempos, e, bueno, tivemos que ter un grado de convencemento importante. A miña primeira visita foi ao Centro de Saúde de Sanxenxo, sempre digo, a poucos días de incorporarme, Sanxenxo, que, como ben sabedes, tamén incrementa a súa poboación multiplicado por 6 neses meses de verán, estaban nese momento 2 médicos traballando, non? Con moitas dificultades para cubrir o PAC, dos 9 médicos que están en plantilla, solamente nese día que eu fun a visitarlo estaban 2, polo tanto, bueno, imagínate a situación na que nos atopamos. Bueno, a partir de aí empezamos un traballo de día a día, de moitas horas de dedicación, no que fomos convencendo os nosos profesionais de que podía haber un cambio, de que queríamos volver a ser área sanitaria que xa fóramos noutros momentos, de que tiñamos que aportar entre todos, porque, bueno, eu podo traer ideas ou podo ter unha certa marxen a hora de contratación, a hora de incrementar plantillas, pero, bueno, todo o mundo ten que aportar, que así, isto vai de personas, non? É sempre as institucións, e sobre todo unha institución tan grande como pode ser o Servizo Galego de Saúde, a nosa área, que son en total máis de 6.000 traballadores entre primaria, hospital, de todas as categorías, todos temos que participar, porque, insisto, as empresas, bueno, isto é público, pero é unha empresa ao final de moitos profesionales, fanse con personas, e as personas non responden á chamada ou as ideas que pode ter un xestor, neste caso, como pode ser o meu papel, as cousas non funcionan. Claro. E ademais sempre se entende que a profesión sanitaria de enfermeiros, médicos, ATS, etc., ten que ser de moita vocación 24 horas, non? É dicir que isto non é unha ferretería que abre ás 9 da mañá e cerra ás 2, non? Efectivamente, despois é eso, que os profesionais estaban totalmente entregados, me refiro ao seu traballo, inda que había menos dos que tiñamos que ter, pero sí que é verdade que, bueno, as horas eran interminables, incluso agora, porque moitas veces, incluso falando con xente da calle que o mellor non coñece tanto o
as partes máis internas da nosa organización, se dice, bueno, é que pola tarde, bueno, eu sempre lles invito a xente, calquer momento de tarde que se poden pasar polos nosos hospitais, por exemplo, por decir un exemplo, van a topar todos os quirófanos traballando, van a topar os nosos profesionais. Outro día ainda un amigo me decía, estuve ali pola tarde no hospital provincial, estaba cheo de xente. Bueno, é verdade, traballan arreo, non hai nada máis que pedir, estánse a facer, inda que falábamos desos números do ano 19, estáse a facer moita máis actividade, por exemplo, no 24, e inda así, imos a rematar con uns números peores que o ano 19. Son moi bons números que xa se publicarán no momento que o Ministerio Público de todas as comunidades, pero aínda así fixemos moita máis actividade, fixose moita máis prioridade moitas máis procesos oncolóxicos. É verdade que hai máis patoloxías, seguramente, hai moita máis poboación, a poboación tamén envellece moito máis, hai moitos máis pacientes crónicos, polo tanto, bueno, somos cunha vida media máis longa, e todo eso influye en que cada vez temos que atender a máis xente, máis tempo, que está moi ben, e con de máis procesos. E digamos que os centros de saúde, o primeiro centro, o que está no pobo, o que está no concello pequeno, con falta de personal ou con falta de médicos, ou polo menos con falta temporal ou casuística ou que sea. Como está a reposición, como está, digamos que, o tema personal de contratación de novos médicos, de novos servicios, para que se poidan atender e que haxa, digamos que, bueno, un pouquiño máis de tranquilidade na poboación, porque de vez en cando pois salta no Concello de, se solicita, se reivindica que falta médico, falta pediatra, falta. Sí, pois non chegou a contar outra cousa que non comentases tú na propia pregunta, non estamos ben, é verdad que estamos en ese aspecto, estamos mal, como eu sempre digo, porque non temos ningún médico na casa esperando a ser chamado. Esa é a situación. É unha situación ideal que de alguna maneira podese ver, porque non hai ninguén como antes sempre había, que estábamos chamando para contratos cortos ou de días ou de así. Ahora mismo todo o mundo que quere traballar ten contratos de longa duración, sean plazas en propiedade, sean interinidades, sean, es decir, teñen un contrato de longa duración no que van a estar toda a vida mentre se les queiran, non? E é verdade que non temos a ninguén na casa esperando a ser chamado. Entonces, como comenta, sobre todo nos centros pequenos, temos unha dificultad enorme de coberturas das vacacións, ou ben dunha baixa, ou de calquer outro problema que poida ter, sobre todo o médico de familia ou ben o pediatra de atención primaria, por esta situación. Como estamos a cubrir? Bueno, evidentemente estamos a cubrir ca boa vontade tamén do resto dos profesionais, é verdade. Por exemplo, alguén que teña a súa plaza pola mañán nun centro de saúde e que pase consulta pola mañán, a veces pola tarde prolonga a súa xornada noutro centro ou no propio centro, facendo pois a consulta do profesional que en ese momento está ausente, porque non temos moita outra solución en canto a atención primaria, xa digo, de médicos de familia e de pediatras. É un mal no que vimos falando desde fai moito tempo, no que temos esa necesidade de especialistas de medicina familiar e comunitaria, e tamén de pediatras que queiran traballar en primaria, e que de todas as comunidades. Digo porque unha anécdota, cando eu estaba de xerente do Sergas, tiñamos cada miércoles esas reunións do Consello Interterritorial entre os que éramos conselleiros e xerentes dos servicios galegos, en este caso do Servicio de Saúde de cada comunidade. Sempre salía este tema de forma reiterada, independentemente de colores políticos, como digo eu, sempre decía a todo o mundo que alguén nos diga onde tedes os médicos de familia, porque o mismo que nos decían aquí, oye, os médicos de familia marchan de Galicia, pois se pasaba o consejero extremeño, ou de Madrid, ou de Cataluña, non? Claro, porque non é o mesmo traballar en Villagarcía ou en Pontevedra que traballar, non sei, no rural, non? En Cuntis ou en Moraña ou... A hora de ser atractivo, te refieres. Claro. Pero os salarios, digamos que, para desmitificar un mito, os salarios para os profesionales teñen moita diferencia en Galicia ou en España con respecto a outros países europeos? Bueno, con respecto a outros países europeos, seguro que sí, non? É dicir, sí que temos esas referencias, hai países europeos non que sempre nos dicen, bueno, hai algún médico que se foi a traballar a Suecia ou a Suiza e gana máis, non? Bueno, pero por unha especialidade ou por algo, unha cosa é un caso concreto, que haya un fichaje, digamos, porque ten moita valía ou porque ten moito nombre,
e outra cousa é porque realmente, digamos que o servicio básico de enfermería, de ATS ou de eso, ou de un fisioterapeuta, vai a cobrar un 30 ou un 40% máis en, non sei, en Francia. Claro, eso ocurre. Tamén hai que ver outra serie de factores, non? Vivir en España ou vivir, por exemplo, en Galicia seguramente seña máis baratos, aí eu non son economista, seguramente habería que analizar moitos máis factores, pero o que ocurre, como ben dís, sí que é verdade que se cobra máis en outros países, eso é unha cousa transparente e que está aí. Xa digo, habería que analizar eso, o nivel de vida que ten cada país, sobre todo cada cidade, bueno, eso habería que estudalo. Despois, con respecto ao resto de comunidades, Galicia está dentro das primeiras comunidades en canto a remuneración, pero bueno, eu que son médico tamén de formación e profesión, e ainda que neste momento estou facendo de xestor, non vou a ser precisamente o que non defenda que deberíamos de ter un sueldo maior, evidentemente, claro que sí. Claro. Recollo unha noticia que hoxe publica o Faro de Vigo, e donde titula que os médicos de fora da Unión Europea colexiados en Galicia se triplicaron nos últimos 2 anos. Principalmente os doutores extracomunitarios que se visan para exercer na comunidade foron 344 desde 2023 e incluye os países de Venezuela, Colombia e Cuba, que son os maiores exportadores de titulacións. Pero tamén o Colexio, o Consello Galego de Colexios Médicos, reunido coa Consellería de Sanidade, para pedir que os titulados extracomunitarios que convaliden aquí o título en Galicia realicen o MIR. Entón, como se está levando esta situación, señor Flores? Bueno, a ver, é unha situación que, igual que comentamos outras, nos afecta, eu penso tamén que iso hai que transmitilo, nos afecta a Galicia, pero nos afecta tamén ao resto das comunidades autónomas. Leía non fai moito que tiña Castilla e León cerca de 200 profesionais nesta situación. É unha situación na que, de alguna forma, penso que a forma de afrontalo non é de forma comunitaria, non é de forma local, sino que sería a nivel estatal, non? Hai que darles unha saída. É verdade que cando temos suficientes médicos con unha formación adecuada, o lóxico que ocurra é que son eles os que traballen ou que nos den servizo, pero en situacións na que acabamos de describir, na que hai unha carencia de médicos, hasta onde chegamos cos médicos titulados que teñen a súa especialidade vía MIR de forma arreglada, tiramos, e a partir de aí, pois temos que seguir. E eu penso que é verdade que sempre que estes médicos que se incorporaron a traballar en Galicia recentemente por esta situación que acabamos de describir, sempre teñen unha supervisión inicial en canto a, oye, eles veñen co seu título homologado de médico, iso sí, que quede tamén claro que a poboación está atendida por un médico, e despois están moitas veces, a maior parte das veces, pendientes de que o Ministerio lles homologue o seu título de especialista, que teñan diferentes títulos de especialista dos seus países. Nese tránsito, que a veces é un tempo demasiado longo, que chega a ser hasta os 3 anos desde que les chegan e o solicitan, nese tránsito eles tamén teñen que traballar, piden traballo, e insisto, unha vez que rematamos as listaxes dos médicos que son especialistas por vía MIR, aí empezamos a traballar con estos médicos que xa teñen o teu título recoñecido, pero están pendientes de que se recoñeza a súa especialidade aquí en España, non? Posiblemente unha pregunta que non lle gustará contestar. Como nos comportamos os pacientes? Somos demasiado exigentes, sin chegar á violencia, que tamén me gustaría que falara dela, non? Sí. Que de as agresións a sanitarios, pero demandamos unha urxencia por unha 10ª de grado de temperatura ou de fiebre ou por un catarro ou por unha cuestión tan demasiado leve? Bueno, quizá, a ver, me gustaría, contestarei despois directamente, pero digo, quizá me gustaría introducilo con que tamén temos unha responsabilidade de educación sanitaria. É verdade que, lóxicamente, non se lle pode pedir a alguén que non seña sanitario, que a veces o falamos entre compañeiros, que saiba exactamente como son as reglas de xogo en canto á sanidade. Bueno, para iso están os profesionais, para iso cando chegamos a un servizo de urxencias, cando chegamos ao noso médico de familia, ao noso PAC, hai un profesional ali, seña unha enfermeira, seña un médico que nos saberá decir se o que nos entendemos como unha urxencia é tal urxencia ou se pode demorarse a súa asistencia. E iso sí, aí vamos ao tema de que temos que respetar a decisión dos profesionais. Os profesionais, en este caso da sanidade, somos os que temos os estudos. Eu digo moitas veces en conversas con amigos, a min que me gusta moito, por exemplo, o tema dos coches, pero non entendo nada de mecánica, pero eu non chego ao meu mecánico e lle digo, no, eu penso que é mellor que lle cambies unha bujía ou que, porque non teño nin idea. Entonces, a veces sí que nos sentimos un pouco comprometidos, ofendidos, xa ni sin chegar, por suposto, a agresión, cando dubidamos ou cando os pacientes dubidan do criterio que ten o profesional que seña un médico de calquera especialidade ou seña un enfermeiro de calquera especialidade. Oye, pois evidentemente nos podemos confundir
confundir como se pode confundir todo o mundo, porque detrás dos profesionais hai personas, pero de inicio hai que esperar e entender que esa é a resposta correcta. Por eso moitas veces esa demanda tan intensa é máis por este motivo que quizá polos números. Tamén é verdade, bueno, un pouco do que decía antes ao principio da conversa que mantiñamos, que a crispación social na que nos vemos inmerso tras a pandemia, que, insisto, vai para todos os lados e tamén para os centros sanitarios. Eso é. Entonces, bueno, fai que se demande moito máis, con moita máis inmediatez, a xente ten menos paciencia, entonces, bueno, pois é verdade que de alguna maneira hai unha obriga pola nosa parte, volvendo ao principio desta resposta, de educar a poboación en canto, oye, isto é o que é urxente e isto é o que non. Temos aí un sistema que se puxo xa fai anos nos centros de saúde que forma parte desta educación e que tamén costa que a poboación o entenda, e é o tema da clasificación da demanda da xente que chega aos centros de saúde, que é un programa que manexan os PSXs, que son os que están á entrada, cos que primeiro temos os contactos, os que lles vamos a pedir a cita, e ese programa que o fixeron sanitarios, médicos e enfermeiras, polo tanto ten un respaldo sanitario, é para utilizar por non sanitarios e ten unha resposta automática en cousas menores. Eu, por exemplo, podo chegar ao meu centro de saúde é dicir que teño unha dor nun xeonllo e que quero que me vexa o meu médico, e unha vez que eso se mete nese programa xa me vai arroxar unha resposta, que pode ser que me vexa o médico dentro de 2 días, ou que me vexa a enfermeira primeiro, ou que me vexa outro profesional como pode ser o fisioterapeuta. E iso, bueno, tamén a poboación ten que irse afacendo a que esa é unha resposta válida, que é unha resposta que non nos deberíamos de saltar, porque entonces nos estamos saltando a prioridade dos pacientes que realmente esteñan graves, non? E, bueno, con todo eso temos que ir pouquiño a pouco traballando, entendendo que os profesionais que están facendo todo o ben que o podemos facer, que é moito e ben. Eu penso que os profesionais están moi ben formados na nosa sanidade galega, que temos un bo sistema, e, bueno, hai que melloralo, como che decía, hai moito que camiñar, hai moito todavía que tratar de ir cambiando este sistema, e, sobre todo, a atención primaria, que é quizá o grosso da nosa conversa, sí que ten que ter unha transformación importante. Sabemos os problemas, xa a marxe do que é a falla de profesionais, hai que poñer solucións valientes, hai que entre todos, insisto, poboación, sanitarios, chegar a un consenso de forma de traballar diferente, recordando un pouco o que había fai moitos anos, que os que xa temos unhos anos recordaremos, non que nos fiábamos do noso médico, o médico xestionaba as súas axendas de maneira que... Non é só unha cuestión de cartos, non? De non é só cuestión de cartos, efectivamente, sino moitas veces, eu digo constantemente nas reunións, é cuestión de organizar ben os recursos que temos. Os recursos, se nos poñemos a analizar cantos recursos temos, seguramente señan suficientes, e eu vexo na miña experiencia de gestión en diferentes servizos, que a veces servizos mal organizados, o que veñen a pedir sempre, incluso polos seus responsables ou mandos intermedios, é máis personas, que ao final xeneran moito máis caos, porque se tú non eres capaz de organizar a 10 personas cando teñas 20, vas a ter un caos multiplicado por 2, non? Claro, e todos queremos tener un helicóptero á porta e un gran hospital, non? Efectivamente, e iso non é posible. E decías antes unha cousa que me olvidei de comentar, falando deso, que tamén os profesionais necesitan unha cierta casuística, senón tampouco é atractivo para eles. A parte de que non consiguen o expertise necesario para tratarnos ben, non ten sentido que teñamos profesionais atendendo 3 pacientes ao día, como en algún caso se pretende de, non hai, eu que sei, pediatra en atención primaria en tal pobo, xa é que ao mellor ali hai 4 nenos, e non, o pediatra non vai querer ir e tampouco vai a conseguir a suficiente experiencia. Por que a sanidade é tan fácil de politizar, tan fácil de usar en manifestacións, en criticar que se está privatizando? Se está privatizando a sanidade en Galicia? Na súa área, señor Flores? Eu deso digo rotundamente non. É a miña trayectoria que desde o 17 volvín outra vez a subirme ao carro da xestión, ao revés, estamos indo hacia unha sanidade cada vez máis pública. Bueno, só hai que ver os cartos que nos estamos a gastar, non solamente nos edificios, que é o que se ve, estamos a construir ese Montecelo que está ahora mismo, a marxe dos centros de saúde que están incluso nesta propia comarca na que estamos hoxe, pero, bueno, falando así do gran proxecto de Pontevedra en canto a edificios, que ese hospital, Montecelo, son un montón de cartos, pero non solamente son os cartos que se gastan no edificio, sino a dotación en canto a equipamento que íbamos a ter aí. Temos un montón de equipamento que costa moitos millóns de cartos que van a ser para a sanidade pública, con mayúsculas. Temos un montón de cartos que vamos a gastar para incrementar as plantillas en canto a recursos humanos, esas plantillas imposibles, porque non temos disponibilidade nas listas, pero que aínda así seguindo sendo atractivos e sigue vindo a xente para traballar connosco. E, bueno, todos son cartos públicos destinados ao servizo público. E todo público. Evidentemente, bueno, sempre seguimos tendo pois algunha colaboración, lóxicamente privada, pero que é lóxica, que nos apoian, insisto, co que nos, ao final, podemos apoiarnos en eles, pero o grosísimo da sanidade pública.
Señor Flores, nos quedan 5 minutiños y nos pasamos un poquinho de tempo, pero me gustaría que polo menos definira ou relacionara ou citara a modo de titular, aínda que sean, os principales proxectos e iniciativas que teñen en marcha desde a área sanitaria e como vostede o frente. Vale, bueno, podíamos resumilos, hombre, por orden. Bueno, e antes sí, que acaba de citar, para que lle dé tempo un pouco a facer un resumen, acaba de citar, lóxicamente, o Gran Montecelo. Como están as obras, a modo de fase, e cando está previsto que empece a entrar en funcionamento? Bueno, ese é primeiro, probablemente, o primeiro proxecto. Por orden de inversións, por orden de que a xente o que estamos a esperar desde fai moitos anos ese novo hospital, entón xa falamos dese punto como primeiro, tamén poñemos ao día a situación. Está indo todo en marcha, bueno, satisfactoriamente ben, contamos tel rematado que a obra, para que a xente nos entenda, o edificio que se remate a construción a mediados deste ano, no mes de xullo, agosto, contamos con ese prazo, penso que se vai a cumprir. A marxen do edificio estamos xa dotando de moitos equipamentos, xa estemos ali instalados no propio edificio, pois os aceleradores, medicina nuclear, radiofísica, a sala de hemodinámica, TACs, resonancia, xa están instalados dentro da obra, inda que por fora non se poden apreciar, lóxicamente, pero xa están físicamente ali. Estamos recibindo lámparas de quirófano, estamos recibindo moito do equipamento que xa estamos a licitar. Esta semana estábamos, por exemplo, cos ecogógrafos que están a chegar. Hai moito equipamento que xa, inda que a xente vexa que está a obra funcionando todavía, e ten que ser así, xa chegou. Entonces, para cando chegue o momento de abrir, poder todo equipado. A partir de mitade deste ano de xullo, como decíamos, agosto, que se remate a obra, bueno, pasa o período de certificacións lóxico, que a idea de poder trasladarnos na primeira metade do ano 26. Antes queremos empezar a facer cousas, non? E queremos empezar que os aceleradores, que a radiofísica, que a xente que ten que ir ahora a Vigo, que ten os seus cancros e que ten que irse a tratar, non teña que desplazarse, e canto antes, independiente do hospital, comenzaremos a traballar xa con ese búnker, que se podedes ver a obra desde fora, bueno, pois está colindante ao edificio, que ten conexión interior, pero que sí vamos a poder plantexar un inicio xa aínda que o edificio non este funcionando completo, non? Sí. Algúnas das outras proxectos ou iniciativas? O outro proxecto, como non pode ser de outra maneira, ten que ser a atención primaria, o que falaba contigo antes. Claro. Non? Temos que ser realista en algún momento. Algún centro xa vai empezando a traballar de alguna outra maneira, pero fíjate, por exemplo, un centro como Vila García, que se atreveu a traballar de outra maneira. É verdade que neste momento, bueno, por mor de algún tipo de baixas que temos máis das que nos contábamos, ou cas prazas de tarde, que é outra cosa que me gustaría falar, temos menos médicos dos que deberíamos, pero eles están a traballar con un modelo que, pensado por eles, respaldado por min, como dixen algunhas veces en medios de comunicación, e que, sin embargo, é criticado de alguna maneira pola poboación, incluso polos políticos. E é que, bueno, esa inmediatez non a teñen, pero é verdad que teñen un centro ordeado, de maneira que a xente que traballa nas súas consultas en horario, neste caso de mañán, ten o tempo suficiente para atender a cada un dos que temos cita ese día para ir a que nos atenda o noso médico. Que pasa? Que a xente que ven sin cita tamén quere que atendamos, entonces eles puxeron un dos médicos cada día a atender esa sobredemanda de todo o centro, de maneira que vou sin cita, pero aténdenme igual, e non retraso a cita dos que tiñan cita, de maneira que, bueno, parece en principio un bo sistema. E ainda así, bueno, pois non está, xa che digo, moi ben aceptado polos pacientes, porque dicen que queren ir máis do que lles estamos vendo, porque a demora en canto ti pides unha cita e queres ir ordenadamente maior da esperada, pero, bueno, xa che digo que un pouco en conxunto, educación sanitaria, traballadores, pacientes, teremos que chegar a un acordo e poder traballar tranquilos e ben, con calidade sobre todo. E as novas tecnoloxías, a inteligencia, a telemedicina, de que xeito vai axudar ao sistema sanitario, é dicir, a vostedes, como médicos e a nós como pacientes? Eso é fundamental, xa dixemos que o noso hospital, antes decías o Gran Hospital Montecelo, a mí gusta pouco falar de grande, porque é verdade que estes días estou visitando en algunha ocasión en algún hospital de outros sitios, incluso de fora de España, para coller cousas que nos veñan ben para traer aquí para Galicia, para a nosa área sanitaria, e ideas que señan boas, porque temos moitas que moitas veces son mellores que as dos resto, inda que a veces os galegos temos ese complexo de poder lucir pouco as nosas cousas, inda que nos queremolas moito, non? Entonces, bueno, sí que é verdade que hai hospitales moito máis grandes, as novas tecnoloxías vai a ser algo do que teñamos. Temos que ser un hospital tecnolóxico que nos diferencie do resto dos hospitales, queremos ser referencia para moitos hospitales, non solamente pola construcción, non solamente polo que podemos facer, sino por eso, por tecnoloxía e sobre todo por humanización, que é no que máis imos a traballar. E como está, digamos que, desde o punto de vista de humanización, de contentos, as relacións humanas cos
traballadores, esos 6.000 traballadores da área sanitaria? Bueno, deberían de estar mellor. Nos imos a seguir traballando neste camiño. Que ustedes estén contentos tamén é bo para nós, non? Efectivamente, eso, sempre somos unha parella, non? Se está unha parte da parella contenta, o resto tamén. Nos imos a seguir traballando. Temos moitos proxectos de humanización ahora funcionando, xa vistes tamén que temos levado, incluso recentemente en canto a inteligencia artificial, varios recoñecementos a nivel nacional, incluso a nivel internacional, de aplicacións de inteligencia artificial creada polos nosos propios profesionais que teñen esas iniciativas. Nos, ao final, solamente lle damos o empurre que necesitan. Imos a seguir traballando en humanización, temos unha reunión que xa inmediata co tema de enfermedades raras en humanización, entonces, bueno, imos a traballar moito en ese sentido en canto ás tecnoloxías, claro. Rematamos, se lle parece, coa última reflexión que queira facer. Vostede gusta o deporte e é deportista e se lle ve, pero unha das pandemias ou das pandemias que xeran moitos problemas é a obesidade. Que consello quere deixar? Bueno, a obesidade é unha das enfermedades que está recoñecida agora. Hasta agora tiñamos moitos problemas, penso, tanto pacientes como profesionais en recoñecela como unha enfermedade. Ora non hai ninguna discusión. Pero aparte de o tratamento farmacolóxico, que debemos de facer? Bueno, lóxicamente o resto creo que o sabemos, outra cousa que señamos capaces ou que iramos facelo, pero bueno, unha dieta adecuada e, por suposto, manter unha vida ordenada en canto ao número de horas de sono, que a veces é difícil de manter, en canto ás horas de comida, comer os alimentos que evidentemente todo o mundo sabe que non engordan ou que nos manteñen de forma, bueno, máis xove moito tempo, e que tamén é verdade que envellecemos moito máis tomando determinado tipo de dietas, non solamente por dentro, sino tamén por fora, non? Última reflexión que queira decir sobre algo do que dixo ou algo do que non lle preguntei, señor Flores, como peche desta reflexión, deste pase por esta edición de Falemos. Bueno, eu quería facer chegar, sobre todo, xa que me permitides a opción de chegar a través do voso canal, da vosa televisión, primeiro, darvos as grazas por permitirme estar con Borco aquí esta noite. Sinceramente, dar unha mensaxe de tranquilidade, polo menos de calma á poboación. Sí que é verdade que hai moitas cousas por facer, eso sempre o recoñezo, pero estánse facendo moitas outras. Entonces, bueno, se nos deixades traballar e seguir traballando, seguramente consigamos a sanidade que todos queremos, que todos necesitamos. Moitísimas gracias por compartir este tempo connosco esta noite. Hasta unha próxima ocasión, moitísimas gracias. E moi boa noite. Moitas gracias por invitarme. Dentro de un instantiño, non se vayan, dentro de un instantiño volvemos despois da publicidade da man dos patrocinadores e recibimos a Javier Mougán, portavoz do Partido Socialista aquí no Concello de Ribadumia, aquí onde nos atopamos, así que non o perdan. Hasta dentro de un instantiño.